As novas tecnoloxías non son patrimonio exclusivo da mocidade. Cada vez hai máis xente maior que se desenvolve con facilidade neste eido. Iniciativas como o proxecto europeo Senior TIC, que lidera o Concello de Lugo, contribúe a amosar que o uso dun ordenador non ten idade. O Concello de Lugo clausurou o curso de formación en tecnoloxías de información Senior TIC. O obxectivo principal do programa foi o de proporcionar coñecementos informáticos básicos a 60 alumnos de idades comprendidas entre os 55 e 83 anos. Estos alumnos han aprendido a manejar el manejo básico de un ordenador, el manejo básico de Internet y el manejo básico de las cámaras digitales. Es decir, ha sido un curso de iniciación que puede tener su continuación a lo largo de otros talleres que se vayan a organizar en verano y durante el próximo año. A mí parecíame cando empecé co ordenador, ahora con estes chicos, con este programa, que non iba a saber, porque me parecía moi complicado. E, bueno, non é fácil, pero cando existes un pouco, se tes bons profesores, a mí resultoume fácil, eu non me considero ninguna eminencia. A aprendizaxe das novas tecnoloxías perfílase como unha ferramenta ideal para evitar o illamento que sofren algúns maiores. Os alumnos tiveron a oportunidade de aumentar as súas redes sociais viaxando a Braga, onde se levou a cabo o mesmo proxecto. Pois para min é un hobby, porque ademais son unha persona que teño problemas de mobilidade e cando non poido salir, para min é un hobby. Os familiares que non me podía comunicar tanto con eles, agora voume comunicar máis. Ademais de internet e manexo básico do computador, a fotografía digital, a súa realización e edición posterior, foi outro dos temas que se impartiron durante o curso. Queremos que ellos vean un resultado del trabajo que han realizado durante el curso. Nosotros lo que hemos hecho es, con las salidas fotográficas que hemos organizado por el centro de la ciudad, con las cámaras digitales que les ha dejado el ayuntamiento, ha sido realizar una guía turística para las oficinas de turismo del casco histórico de la ciudad, utilizando solo las fotos que ellos han sacado con los conocimientos que han adquirido durante el curso. Cuando salimos a sacar fotografías, como dice el profesor, pues oyes, siénteste un pouco medio profesional, porque estás facendo algo que non imaginabas tú que ibas a facer un tal. E logo que te expoñan aquí como si foras un artista en fotografía, pues chicos, te hincha demasiado. A guía turística ilustrada coas fotografías dos alumnos estará dispoñible a partir do mes próximo en todas as oficinas de turismo da cidade. O domingo, na Praza Maior de Portomarín, as alquitaras destilarán o bagazo da uva e a Augardentes será un ano máis a protagonista do día. O acendido dos alambiques terá lugar ás 10 da mañá. Ás 6 da tarde, o presidente da Confederación Hidrográfica do Miño, Francisco Liñares, lerá o pregón. Minutos antes, novas damas e cabaleiros pasarán a formar parte da Sereísima Orde da Alquitara. Quedan os últimos preparativos para que comece a 39 edición do Día do Augardente en Portomarín, que, como sempre, coincide co Día de Pascua. É importante a primeira hora da mañá, cando empezan a acender as alquitaras, empeza todo o proceso de elaboración e destilación da augardente, e tamén é importante pois o nomeamento e a investidura dos cabaleiros e damas que son escollidos cada ano polo capítulo rector da Serenísima Orde da Alquitara. A cata de augardente é un dos momentos esenciais da festa. Outro é o nomeamento dos cabaleiros e damas da Orden da Alquitara, que se outorga a personaxes relevantes. Destacaría así, por destacar a un, que non debería destacar a ningún, o presidente da Confederación Hidrográfica Miño Sil, o recién estrenado presidente, porque, bueno, a Confederación tamén é recente, porque, basicamente, vai a ser o pregoeiro tamén. Como é unha terra de augardente, cando a probas repites. E, bueno, probala aquí recién destilada no medio da praza, en este entorno, lóxicamente, pois, é inmellorable. A principal novidade do Concello nesta edición é a presentación da nova imaxe corporativa que pretende proxectar unha identidade máis atractiva e dinámica para Portomarín. É a porta de entrada a Portomarín desde o Camiño de Santiago, non? E ademais de porta de entrada, pois tamén é unha especie de enlace entre os dous Portomaríns, o Portomarín novo e o Portomarín antigo que está debaixo do río. Xa o saben, este domingo Portomarín bríndalles a oportunidade de saborear un dos mellores augardentes recén destilados nun entorno natural privilexiado.
ferreiros de Río Torto amosaron o seu labor artesanal aos numerosos visitantes que se achegaron á terceira feira da artesanía do ferro, que tivo lugar o pasado domingo na capitalidade do municipio, nas Rodrigas. A Asociación para a Promoción Social dos Ferreiros de Río Torto ideou este xeito de divulgar un oficio que dende hai tempo leva loitando por manter vivas as técnicas tradicionais. O presidente da Deputación de Lugo asinou esta semana a orde necesaria para enviar á Fiscalía toda a información de que dispón sobre a Fundación Centro Superior Cinexético e Piscícola de Galicia, que ten a súa sede no Pazo de Tor, en Monforte de Lemos. A institución provincial remitirá ao Ministerio Público a documentación que solicitou a Consellería de Medio Ambiente. Satisfacción polo nomeamento do lucense José Blanco como ministro de Fomento. O alcalde de Lugo e o presidente da Deputación coincidiron en subliñar a trascendencia que para a provincia vai ter a incorporación de Blanco ao goberno de Rodríguez Zapatero. Creo que vai a facer un papel extraordinario no goberno, vai a ser un gran ministro do goberno de España, o vai a facer pensando en España e tendo moi presente a Galicia e especialmente a Lugo. Sei que vai facer un gran traballo e sei que esas obras que Lugo necesita, que necesitan ese empuxón, como pode ser a nova ponte que todos desexamos, vai ter en don José Blanco, novo ministro de Fomento, o seu máximo valedor. Un ano máis, a Infantería de Marina de Ferrol escoltou o Luns Santo a imaxe da Virxe da Esperanza polas rúas de Lugo. A Armada é irmán maior honorario da Cofraría da Virxe da Esperanza dende que se constituíu hai 57 anos, tras a procesión a tradicional Salve Marinera, un dos momentos máis emotivos da Semana Santa de Lugo. E xa na despedida situámonos ao leste da provincia de Lugo, nas terras da Ulloa que abranguen os concellos de Antas de Ulla, Monterroso e Palas de Rei. Disfrutamos así das paisaxes verdes que bañan os ríos Ulla e Pambre. Grazas por nos acompañar, que teñan unha boa semana.